Moi boas, María. Hola, Marina. Que nos vas a mostrar agora? Pois mira, hoxe temos O pintor cego, que é unha obra póstuma de Xavier do Campo con ilustracións de Xosé Covas. Eles os dous fixeron ao longo de 3 décadas moitísimas obras en conxunto, non? E Xosé Covas pois, di que Xavier do Campo nunca daba por rematada a súa parte era escrita, Xosé Covas era a ilustración, pero que ele nunca daba por rematada a súa obra hasta que o libro entraba no prelo. Sempre andaba facendo axustes, pois, por exemplo, cando Xosé Covas facía as ilustracións, pois decía, pois aquí, en base a esta ilustración, o mellor había que cambiar tal, pero bueno, en calquer caso, este libro estaba, non tivo esa ultimísima revisión, pero o libro realmente estaba rematado. Non? Entón, está basado no cadro A Illa dos Mortos, de Arnold Böcklin. A verdade é que a min chamoume moito a atención, porque se o vemos, eu de entrada vexo Calandraca e o primeiro que penso é nun conto. Un conto, pero sí, a verdade é que é unha historia que eu tampouco diría que é precisamente para nenos. As ilustracións, sabes que son maravillosas. A historia parte... Moi artística, sí, claro, que son a historia moi artística. Parte da idea... Digo, por iso digo que a mellor ni siquiera moito para nenos, porque o cadro é A Illa dos Mortos, non? É un pouco a idea. E aquí hai un pintor o que lle encargan facer o cadro dunha raíña, o rei encárgalle facer o cadro da raíña. Logo de varias xornadas, o rei, por culpa dos celos, pois deixa cego o pintor, digamos, non? E a partir dai vaise un pouco narrando a historia. A min resultoume, xa te digo, as ilustracións gustaronme moito, pero incluso a historia, tal como está narrada. Nalgún sitio link, o mellor era unha mestura tamén de algún conto clásico. Eu, moito de conto clásico, supoño que pola historia en sí. E polo un final. Rei porque, que encarga sí, un galo, xumes. Pero o tipo de narración... E o remate, porque eu ler non o leín, pero sí que mirei... spoiler. Ah, mirate final. O final. Spoiler aí. E podía decir colorín colorado... ou non vou contar máis porque senón tal, quero decir que sí que me parece polo final un conto clásico, o que si sí, co mellor que sí, que para ten nenos, cousas de contos clásicos, para nenos, eu, pero a narración pois pues, non é unha narración dos contos para pequenos, senón que máis ben é unha narración para maiores. Bueno, moi bonito. Así que María, mira, para ter uns momentiños de placer recreándonos nas imaxes, lendo este conto que non vou contar ao final, pero que a min gustoume, recomendamos a todo mundo O pintor cego, de Calandraca, con textos de Xavier do Campo e de as ilustracións de un artista, podemos decir dun bo artista que é Xosé Covas.